Moi boas, boa noite, tarde de sábado, na que imos facer unha xornada distinta a que facemos habitualmente. Estamos facendo este directo, que tamén vai quedar grabado despois na conta de YouTube, así que aproveitamos o directo para despois manter aí o vídeo con estes xogos que imos facer. Onte descubrín este xogo, atopeino aí a xente xogando no Twitch, e pareceume interesante porque é unha combinación de dous xogos que por separados eran bastante interesantes e que unidos é máis interesante aínda. Un xogo que consiste en adiviñar o ano dunha imaxe e un xogo que consiste, como coñecemos moi ben nesta canle, que é adiviñar o lugar e marcar o lugar no mapa, o lugar que aparece nunha imaxe. Así que neste é unha combinación dos dous no mesmo, Time Guesser. Imos probar, imos xogar. Xa xoguei un par de partidas, pero imos xogar a unha outra, a ver como é de complicado. Baixamos un poquinho a música, que está un poquinho alta, polo menos para min. Imagino que aquí o de Daily significa como no GeoGuessr, que hai un desafío diario, pero imos ir ao play e xogamos o aleatorio que nos toque. Vale. Primeira complicada. Non hai tempo, é dicir, aquí non vai por cuestión de tempo, non hai un contador. Está claro que está pensado para xogalo con calma, non? Relaxadamente, sin presión. Sí que ten un modo de competitivo, ainda que é un modo así como moi básico, moi rudimentario, que é compartir o enlace dunha partida. Ben, imos ver como pode ser isto. Vemos aí árabe. Aquí non sei se me podo aumentar aquí. Isto está en francés, así que francés e árabe. Podemos buscar aquí unha pista máis. Eu iría por Túnez ou unha cousa así, ou non sei. A verdade que é complicada. Balkis. Bueno, a primeira é difícil, es que xoguei onte eran un poquinho máis fáciles. Por probar. Vimos Tunis e agora ano. En que ano é isto? Bueno, incluso estes gorros que levan por aquí. Non hai bandeira, non? Bandeira non aparece unha bandeira por aí. En que ano pode ser isto? 50. Moi boas, Ludetea, que tal? Mira con que estamos hoxe. Con un xogo que non sei se coñecías, eu coñecino onte. Un xogo de adiviñar lugar e ano. Así que as dúas cousas que hai que tratar de adiviñar aquí. Bueno, ves aquí como van estos soldados, non sei. Bueno, vamos darlle a ver que nos di. Bueno, acertamos o ano e o país marcamos Túnez e era en Siria. Era Siria. Bueno, entón, ben no ano, susto nese, por eso dá 5.000 puntos, claro, entón 5.000 puntos se acertas o ano, e serían 5.000 puntos se acertas tamén o sitio, pero no sitio quedamos a 2.394 kilómetros do lugar. A entrada de Halmidiyya, Praza do Mercado de Siria. Sí, moi interesante, verdade? A verdade que está ben. É un xogo parecido ao que facemos aquí habitualmente, pero con isto de ter que adiviñar polos sinais e polo que vas atopando, a ver que pistas nos dá a seguinte. Bueno, poden saber, como vemos, son fotos de todo tipo. Barack Obama, non sei quen é este señor, Barack Obama, non está en Estados Unidos, está comendo comida, ou está en Estados Unidos en un restaurante vietnamita ou algo así, non? E Barack Obama será mentras foi presidente, pois, a ver, marcamos Vietnam, digo eu, pero por eso de que pois quizás é Washington.
Vietnam, vamos a poner por aquí. E o ano se cando el foi presidente, estamos falando entre o ano 2008 e 16, pois imos poñer 2010. A ver. 2016. Era de Vietnam, pero bueno, claro que Vietnam é un país un poquinho raro. É un país un poquinho raro, porque ten esta forma como de S, e entón era en... Claro, no norte, aquí, esta cidade, a capital era aquí, Ho Chi Minh, que era a antiga Saigón. Dividamos o país, pero, bueno, ainda así el 11. Por eso dá 3.400 puntos, mira canto baixa, de non marcar o ano correcto xa baixa moito, por 6 anos de diferenza, xa, en lugar de 5.000, 3.400, xa, localización 2.930. Vale, seguinte. A variedade de fotos tamén increíble. Cirílico por aquí, imagino moi que isto debe ser Rusia, non sei se será o metro, este sinal metro de Moscú, Moscova. En algúns países o dos anos é difícil de identificar pola roupa, pero que ano pode ser este? Vale, vamos a marcar Moscova. Calquera sitio de Moscova marcamos por aí. Ano... non sei, se anos 90, anos 2000, xa non sei ni que decir, que non sei, non controlo moito como son as modas moscovitas de vestir. Estou esperando nos rapaces, os nenos. Parece un pouco noventeiro isto. Finais dos 90, 98. Ou antes, incluso. Este que vai por aquí, que parece que leva unha gravata. Hai unha pista máis, non hai ni sequera un coche, se podía haber un coche pasando, que os coches son boas pistas casi sempre, porque os modelos, nada, damos de... Bueno, era 97, pois sí, 97 e non era Moscova, era San Petersburgo, bueno, vale. Ben, antes era o mesmo país, pero non era a mesma cidade, e agora tamén pasou o mesmo. Ben, un ano de diferenza e en lugar de Moscova era en San Petersburgo. Unha familia camiñando por San Petersburgo, unha familia random camiñando aquí por unha rúa de San Petersburgo. Non funciona moi ben o mapa. Bueno, ya, a avenida Nevsky esta, pois, a avenida Nevsky, a mítica avenida Perspectiva Nevsky, que aparece en tantas novelas de Dostoyevsky, nos contos de Gogol, aparece esa rúa, porque é a rúa máis importante de San Petersburgo. Seguinte lugar, a ver, que aparece a continuación. Bueno, por o Bobby que temos aquí, terá que ser Londres, un home falando cun móvil, teléfono móvil, teléfono do ano da polca. Isto parece como de película, non parece real. Isto non sei se é unha filmación dunha película que están aí filmando en Londres ou é que isto, o home este das gafas, aquí hai unha cámara fotográfica. Os coches aquí sí que son antigos. Unha pista máis. É dicir, un teléfono portátil. Cando se inventaran os teléfonos portátiles deste tipo? Unha mesa de son conectada. Bueno, imos marcar Londres. Será cerca de Downing Street. A ver. Whitehall. Prime Minister Office, será por aquí. Ten pinta de ser por aí, non? Os 70 incluso anos, sí? Non, pode ser. Os pantalóns tamén, non? A moda... Sí. E estes coches
Sí, eu diría, sí, 70, inicio dos 70, non? Vamos poner 73. 73. E isto, claro, a mellor o dos portátiles estes deste tipo, pois a mellor son tamén desa época. Mira de que antena tiña, Leva aquí unha antena. Que aparello, Imos darlle. Pois era 84, claro, a foto tamén en branco e negro era máis tarde. 84 esta foto. Non me parecía, Con eses coches no 84. Por lo menos estes. Non era aí en Downing Street, era aquí, bueno, nun dos lados de Hyde Park. Kensington Road. Calling for help after the entón foi un feito asedio a embaixada de Irán, onde 6 homes tiveron aquí a 26 persoas aí secuestradas na embaixada de Irán, desta época do Ayatollah Khomeini e todo isto, anos 80. Pois nada, nin idea. Quinta. E isto que ponte? Estaba pensando, que non se ve moi ben, porque a imaxe non é moi nítida, non? Que ponte é esta? Iso é unha ponte famosa, unha ponte moi grande. Estaba pensando na ponte de Brooklyn, pero a ponte de Brooklyn non é así, que ten así como estirantes, non? E si, até isto que pongo aquí Peirao, nivel 3. Non sei se non podía ser a de Sydney. Nin idea, esta sí que non teño ni idea. Algo por aquí que pode aparecer. Nada. A foto é malísima, unhas palmeiras aquí. Non sei se esta é a bandeira de Australia. Podería ser bandeira de Australia. Vou poñer que é Sydney. Onde estou? Sydney. Chegámonos a Sydney. A ponte parecese bastante, esta ponte, onde está ao lado da Opera House. De feito, aquí, bueno, aparece o debuxo. Sydney Harbour Bridge, o debuxo que aparece aquí, a icona, pois é moi semellante. E este IAT, non sei se será algún CUE, pode ser aquí, quizás estos. Eu iré por aquí. Hotel, ahora ten outro nome, claro, pode ser este hotel. E aquí a terminal de pasaxeiros. Pode ser aquí. Ora, o ano con a foto así, bueno. Bueno, estes coches que aparecen aquí deste lado dereito se aparecen os coches máis modernos, así que e a muller que está aí, vale, debe ser como unha tormenta de area. Non sabía que houvese tormentas de area aí en Sydney, pero bueno, en Sydney e en Australia, como pasan todas as cousas máis increíbles desde o punto de vista da natureza e da meteoroloxía, pois pode ser perfectamente posible. Ou algún incendio importante tamén, pode ser, certo, sí. A mellor foi un incendio cercano que, claro, esa zona máis boscosa de Australia e por aí. Pois eu diría que é recente. Eu creo que isto é. Xa digo, estes coches... Bueno, este último de aquí parece un pouco máis antigo, pero estes de aquí... Vamos con 2017, a ver. 2009, pois sí, era Sydney. Era Sydney. E a próxima... Mira, aí sí que acertamos aquí nesta vez, foi a localización precisa. Pero era 2009, non era tan recente, así que estes coches deben guiarme un poquinho por este que está máis aquí, que é máis antigo que os outros. Pois foi ben, sí, de Dust Storm in Sydney engulfing the city, claro, unha cousa tremenda, porque toda a cidade queda oculta aí pola
pola tormenta de po vermello. Bueno, o que pasa en Australia, que non pasa en Australia, non pasa en ningún sitio. É increíble. Final 36.276. Vou anotarlo aquí. Aí ten opción de desafiar a alguén a xogar. Está ben, pero para facer directo non está moi ben. Non dou ninguna cos acontecementos climáticos. A verdade é que Australia, eu este ano estivemos na aula investigando un pouco sobre Australia, porque é un país que lles gusta moito os nenos en primaria, é un dos países que máis lle chama a atención sempre a Australia, sempre queren saber cousas de Australia, por os animais, sobre todo. Pero aproveitamos para falar de outras cousas, non? E descubres que, claro, a natureza ali é bastante hostil aos seres humanos, non? Non só os animais, senón o centro do país é prácticamente inhabitable. Hai historias de xente que cruzou o país ou intentou cruzalo e morreu no intento, pero historias recentes. Así que, bueno, un país, un lugar, un continente, digamos, unha illa complexa. Aquí pongo de Challenge a Friend, que estaría ben, pero claro, Challenge a Friend proveino, copia un URL que se pode compartir, pero lógicamente xogas aos mesmos lugares, si se compartes xa se sabe que sitios son. Estaría ben que podes facerse o desafío antes, que o podas compartir antes, dar tempo a xente a xogalo, como é no GeoGuessr, e despois que o xogue a persoa que está facendo directo. E o que sería máis interesante. Breakdown, aquí temos os onde marcamos en cada sitio e a diferenza. Vale, vamos probar outra. Vamos ver a ver se melloramos a nosa propia marca persoal. Vale, os aros olímpicos. Os aros olímpicos, en que sitio? Este escudo, hai un escudo aquí. Estou pensando en cidades onde houbera xogos olímpicos e que peguen un poquinho con este escudo. Será en Londres, ou pode que se esa parte da estrutura do Tower Bridge, non? Polo azul, máis que nada. O Tower Bridge ten así estas cores, pero a ver que se ve máis por debaixo, non se ve máis que a lúa e os olímpicos. Por los lados aquí ves ostras, non se aprecia moi ben aquí, nin idea, non sei que simboliza isto. Aquí había que ser experto en heráldica. Podía ser unha cousa inglesa perfectamente isto. Que mala sorte, non lembro cando quedaron en lúa chea, non? Sería para saber, non? Cando cadraron. E que en Londres, claro, en Londres foron estes recentes, non foron os a segunda vez que hai en Londres. En Londres houve nos 60, creo, 60, por aí, sí, e no 2012. Eu vou poñer, ímolo xogar, é a primeira, o primeiro pálpito hai que seguilo sempre, ou case sempre. Tower Bridge é este de aquí, non? Tower Bridge vai ser Londres, non? Vai ser de Londres, entón sería aquí no centro do Tower Bridge e o ano 2012 que foron os Xogos Olímpicos, 2008 foron en Beijing, 2012 Londres, sí, creo que foi así, non? Vale, pois damos. Vale, pois sí, era aí. A full moon rising through the Olympic rings and Tower Bridge no ano 2012, non nos dá os 5, claro, porque a foto foi feita, eu marquei, aí foi un pouco fallo, marquei o lugar que sai na foto, non o lugar de onde se saca a foto, pero bueno, por uns metros, 157 metros. Moi boas, un Samama, que non vin antes, andaba por aí, non vi o saúdo do Samama, pasouse, andaba por aí. Benvido aquí, estamos facendo aquí un xogo distinto ao que facemos outros días, probando máis ben, é o segundo día que xogamos a este xogo, que non permite moito a interacción coa xente no chat, como é o GeoGuessr, pero que é bastante interesante.
e que obriga a isto que estamos vendo de buscar pistas, tratar de imaginar por eso, por un escudo, aquí os aros olímpicos axudaron a topar o sitio. É un desafío interesante, a mí gustame. Un xogo simple, pero entretido. Banca Catalana, estes edificios, Barcelona, evidentemente ten que ser en Barcelona, supoño. Bueno, a forma de vestir aquí sí que creo que bastante noventeira, bastante dos 90. O que non sei onde isto. E imagino que Barcelona, en la que o de Banca Catalana non ten por que ser únicamente en Barcelona. Non sei se había Banca Catalana en máis sitios. Coches tamén dos 90. Estaba tratando de atopar un taxi de Barcelona nos 90, sí. Pena que non aparecen un deses taxis amarelos, negros e amarelos, porque entón sí que non había dúbida. Pero eu sí diría, non sei, supoño que por ali pola Praza de España ou algo así, non? Barcelona, unha desas avenidas que hai en Barcelona. Barcelona, bueno, a inmensidade de Barcelona. Será avenida Diagonal ou por aí? Bueno, vamos marcar un sitio, tampouco nos imos aquí flipar moito. Marcamos por aí, non sei se máis por aquí ou máis hasta Sanz. Hai moitos anos que non vou a Barcelona. A verdade é que fun de moi neno, aquí a Praza de España. Vamos poner por aquí. Ainda que hai unhas torres aí que non se ven, mellor quedan dun lado. De neno sí que fun hai un tempo, pero non volvín. A cidade que, bueno, unha cidade que hoxe en día creo que dá a sensación de que é un pouquiño complicada tamén, non? Non sei. 95, vimos poñelo no medio. 97 e era na diagonal, era máis na diagonal. Tampouco está, non era onde estaba marcando, pero sí, mira, facultades, bueno, por eso aparece aquí a rapazada toda esta. Porque era Facultade de Dereito, Facultade de Biología, Hospital Universitario, desa zona da diagonal. Pero bueno, 97, 2 anos de diferenza, 2,4 kilómetros de diferenza do sitio. Alumnos de intercambio cruzando a rúa no antigo edificio de Banca Catalana na Diagonal, na avenida Diagonal de Barcelona. Vale, pero bueno, ben. Esta é mítica. É o mítico concerto dos Beatles naquele edificio. Isto onde foi? Todos coñecemos das imaxes e as cancións incluso, non? Casi unha fotografía que ten banda sonora. Aí está John Lennon, Yoko Ono ali. Curiosa esta foto. Aquí está Paul McCartney, aquí está Ringo Starr e aquí está George Harrison. Pensei que era o de Homer Simpson. Están aí ensayando, non? Bueno, aquí, claro, a filmación dos vídeos. Hai unha cámara aquí, cámara lá. O que non sei onde foi. E que non sei en que cidade foi. O ano creo que sí, creo que foi no 69, o ano antes de que se separan. E o sitio, por estas Estados Unidos non é. Estes coches, isto é Londres. É un típico taxi londinense, non? Así que ten que ser Londres. Será cerca de... Bueno, marcamos en Londres. Estaba pensando en Abbey Road, porque é outro disco, e tampouco sei situalo, así que podemos poñer por aquí tamén, a mellor. Por aquí. Era un sitio con nome de Mazá. Así que, mira, habrá que a foto nunca vira a foto esta, non? A foto ten moito detalle. Ali os dous coa cámara filmando. Supoño que son as mulleres, non? Así non me... Yoko Ono é fácil identificar. Supoño que esta será unha destas, como se chamaba? Linda McCartney, bueno, Linda Eastman, da familia de George Eastman, que foron os da Kodak, creo, desa familia, unha familia moi importante, de moito diñeiro. E unha destas era a muller de George Harrison. Pena que nos vararon. Sí, non decimos cal, non?
Pena, mira, a verdade é que non hai moita protección, o sitio, hai que hai como os andamios. O sitio ten o seu perigo. A verdade é que esta cousa que está aquí, se está aquí apoiado no ferro pois moi seguro non está isto, Deste concerto creo que foi unha imitación a que fixo YouTube cando fai o vídeo de Where Things Have No Name no ano 87 en Estados Unidos, en California. Tamén fan un vídeo que igual que isto, un concerto así medio improvisado no alto dun edificio. Ano 69 creo que é. Sitio por aí será. 69 era, e era onde era isto? Marcamos aí abaixo, era máis o norte, onde isto? Royal Academy of Arts, Savile Row, Vigo Street. Estaban cerca de Vigo Street. Vigo Street está aí cerca. Vigo Street que, evidentemente, ese nome de Vigo Street non é precisamente en homenaxe a Vigo, ten que ver coa batalla de Rande, así que non é así como un logro moi grande para Vigo, non? Está moi céntrico, isto é Piccadilly, así que a pouca distancia de Piccadilly Circus. Vale, foto identificable, o ano sí, a cidade tamén, o sitio exacto sí que non sabía cal era. Para outra vez, vamos aí. Mira que bonito, que bonita fotografía, parece unha postal destas tradicionais. E onde é isto? Eu imagino que pola roupa que leva a chica esta e que trata de imitar un pouco a Union Jack, imagínome que isto son por as cores do Reino Unido, non? Digo eu. Pero que hai ao fondo non dá ou non. Ou estamos noutro país. Non sei, ten como moi estilo moi británico, non? E o ano xa, bueno. Pero evidentemente Londres isto non é. Isto do fondo que parece o Hermitage de San Petersburgo. Parece así como a cousa rusa, Se me din que Helsinki en Finlandia tamén o creería, Non teño ni idea, Aquí sí que estuve un pouco perdido. Por a chica da xeración así como británica, pero bueno, eso é unha cousa xa máis presuizosa que outra cousa. Era nada máis. Me parece o Palacio de Inverno, casi, non? Venecia, pode ser. Pode ser Venecia. Bueno, por acá, por la Canle, por aquí, o Gran Canal de Venecia. Pode ser. Di Farún que sabe, boas, non te vin antes. Sabes o que é? Sí. A ver, Farún, pois dinos, oriéntanos. Onde pensas que é e en que ano é? Que diría Farún? A ver. Está no límite do mapa. Está no límite do mapa, aquí. Islandia, por aquí. Ou é, falas de Noruega, San Petersburgo, non? Eu tamén a sensación de que pode ser por o edificio, sí, a min a chica non me parecía, bueno, da roupa podía ser por calquera cousa. San Petersburgo, Hermitage, o ascendía, non? Onde estamos aquí, San Petersburgo. E aquí sí que hai distancia entre, aquí as canles son moi grandes. Fortaleza de San Pedro San Pablo, aquí onde estivo Dostoyevsky preso, neste sitio, o que non sei onde queda. Non sitúo aquí a... Nunca fun, é un sitio que me gustaría visitar, pero nunca fun a Rusia. De ir a Rusia gustaba mirar a San Petersburgo, pola miña devoción por Dostoyevsky. Bueno, non sei onde é o sitio, pero podía ser perfectamente aquí a distancia que hai, que se ve, sí, unha distancia que pode ser perfectamente compatible con destes sitios por aquí. Bueno, non sei ben que parte sería, pero bueno. Vale, e ano, aquí sí que a roupa sei que nos pode servir. Ano, que ano poñemos? 60, finais ou 60.
Ollo que en Rusia tamén as modas creo que iban por un tempo diferente, non se pode medir igual en tempo Rusia que o resto de países, creo. San Petersburgo, ano... Bueno, Leningrado naquel tempo. Diría 70s. Sí, bueno, por a minisalla da chica tamén un pouco, non? Porque antes non creo que levasen esa roupa. 71, 72, vamos poñer. A ver. Pois sí, era Leningrado, San Petersburgo, non era aí, era aquí. Bueno, de feito aí, claro, o que se ve enfrente entón era isto. Centro Académico das Ciencias, Facultade de Filoloxía de San Petersburgo. Unha chica bailando ao lado do río Neva. Ano 68, era un poquinho antes. Pola roupa, pola textura da foto. Si, a foto ten boa calidade, pero pola textura das cámaras que había naquele tempo. Nada, isto é complicado, non? Alguna de antes, claro, os Beatles e o concerto ese mítico na azotea do edificio, pois sí, pero esta aquí non tiñamos moita. Parece que está pisando aí, sí, por que está facendo aí co pé? Tens razón. Cando xa está resolta non se pode ampliar. Curioso. Vale, esta Ámsterdam, bueno, Ámsterdam supoñemos que Ámsterdam, sí, as casas tamén son bastante Ámsterdam, ainda que unha rúa así tan ancha sen unha canle polo medio, pois parece raro. Van aquí coas máscaras estas, Big Handel ali, un Volkswagen, Escarabello, Beetle, e aquí que pon? Isto parece as típicas manifestacións que había nos 80, a principio dos 80, contra o liso nuclear, Greenpeace, estas cousas. Eu diría que pode ser perfectamente eses anos 80. Hart van Amsterdam, está en holandés, claramente, isto tamén é un par. Amsterdam, imos poñer Amsterdam. Esta é unha manifestación contra os coches, así, controlas aí. Durante a crise de petróleo coincidiu cos atropelos dos nenos, e por iso querían quitar os coches das cidades. Así. Ostras, control, que control. Entón, crise do petróleo nos 70, a partir do 73, entón, vale, entón é antes. Vale, Amsterdam. Aquí sí que estive en Amsterdam. En Amsterdam sí que estive un par de veces. Este mapa, claro, a opción aquí do mapa temos o híbrido. O híbrido, estaba mirando Amsterdam, pero o centro de Amsterdam é aquí. Así rúas tan anchas, como non sei xa por aquí. Ponemos por aí, unha destas, quen sabe. E anos 70. Non podo asegurar, pero houve moitas manifestacións moi apreciadas nesta época, sí, non sabía. Vamos poñer entón 74. 74, a ver canto... 75, pois... sí, era tamén manifestación, non era por iso, pero sí protestas masivas contra os plans de demolición de edificios na histórica Newmarket área para facer sitio para o metro de Ámsterdam. Así que protestas contra a construción do metro nesta zona de Ámsterdam. Aquí foi o lugar onde se fixo a manifestación, claro. E esta parte de aquí xa non ten as canles, claro. O sea, é máis rúa a rúa. É un montón de miña película. Non, pero podía ser, mira, eu iba precisamente farón pensando máis nos 80. Foiseme tamén a cabeza máis que tiña que ver con protesta normalmente tipo de ecoloxista, máis que de algo así tan concreto. Moi ben. Bueno, esta fixemos la mellor que a anterior. Estamos mellorando. 48.839 puntos. Exactamente, con líquidos radioactivos, que tamén as hubo aquí, esas. Cando botaban ali os bidóns aqueles no Atlántico. Eu lembro de pequeno, de neno, lembro moito esa cousa que nos asustaba moito, non? Aquilo.
Greenpeace que trataba de ir ali a evitar que botaran os bidóns, esas imaxes aínda temos gravadas. Polo menos a xente da miña xeración, sí. A xente máis nova, claro, non. Vale, imos xogar a terceira partida, a ver que sai. Vale. Barack Obama colocando o sofá, o tresillo ante a mirada de Abraham Lincoln. Bueno, este é o Salón Oval, non? O Salón Oval, supoñemos que cando Obama entra a ser presidente dos Estados Unidos. O lugar non hai dúbida. Hai bastantes de Obama, parecen a mí, non? Al final, parece que é un Time Guesser Obama Edition. E o Salón Oval está aquí, Oval Office, aquí. Incluso podemos aproximarnos aí. Vale. Moi boa noite, que tal, Puskis Celta? Benditos os ollos que ven aquí o Puskis aparecer. Esta página que pode que che dea xogo, anoto por aquí. Sí, coñezo, Sí. Teño en nos favoritos, sí. Xa temos xogado unha vez. Que é de sitios próximos, a ver o nome de rúas próximas. Está moi ben. Estás-me a esquivar últimamente, claro. Sí, non sei quen esquiva quen, Non sei quen esquiva quen, Puskis. Non sei quen esquiva aquí o Mallalevo, que xa non va a aparecer por aquí en ningún día. Así que non sei de quen é a culpa. Ano 2008, non? 2008, non me equivoco, 2008 foi cando... Sí, 2008, cando gaña as eleccións, non? 2008 a 2016, dicen antes. Expulsouche, non, pero... non, estás aí dentro, non? A mellor uns segundos, non? Polo de poñer un enlace. Bueno, que te ha posto iso, pero... Creo que está posto en protección, porque antes teníamos facer unha cousa, claro, quedou aí configurado, pero volviches, bueno, menos mal. Digo, 2008, non? Estou falando de memoria. 2008 cando gaña. Bueno, que non sei se... Claro, as eleccións son en novembro, e cando entran a Casa Blanca e despois. Debe ser 2009. Porque creo que é así, non? De feito, creo que cando foi o acto de investidura, non? É moi grande. Creo que entra en xaneiro, non? Sí, por eso. Acordo, porque só me quero acordar ese día, o día do acto de entrada de Barack Obama, que foi así como moi chamativo, así que eu creo que 2009. 2009, sitio exacto, aí sí, pleno. Barack Obama movendo sofás, bueno, non di que ese ao principio, pero di, sí, despois dun acontecemento, dunha roda de prensa, unha comparecencia. Vale, moi ben. Se son todas así, mellor. E isto, que estamos outra vez en Australia. Australia, pode ser Australia... Digo, porque a ponte é a mesma de antes, non? Creo que sí. Sydney de novo, non? Sydney outra vez. Claro, estaba pensando na Casa da Ópera de Sydney do ano inaugurado no 73. Debería parecer esa, o que pasa que estamos desde outro lado, quizáis, non? Ou a Casa da Ópera estaría aquí, non sei, non? Creo que líome un poquinho aí. Non será Baltimore? Non será a ponte que caiu? Pode ser, sí. Eu digo, máis que nada por a estrutura esta, máis que por a ponte, esta cousa así, era que aparecía antes, creo. Penso, E a cidade pode ser perfectamente Sydney, a cidade... Sí, eu creo que así. Agora que van por a esquerda, exactamente. Vai ser esa a clave, por onde van os barcos, non? E a xente como estaciona a xente. Temos aquí a este, mira, hai un coche aquí aparcado do lado esquerdo. Vale, vamos poñer Sydney, eu creo que Sydney. Eu tiraría por Sydney. Eu vou poñer aquí Sydney, máis ou menos onde pusemos antes. Aquí como aparece o dibuxiño, podémoslo incluso comprobar.
Anos 50, sí, por aí, anos 50, por os bañadores que leva a xente, o coche de aí. Sydney Opera House, claro, é que digo, aquí aparece eses soportes, ou son estes, non? E aquí pode ser perfectamente aquí. Hickson Road Reserve, Downs Point Park, aquí. Digo eu, visto así, yo que se ve aí ao fondo, pois esta parte, esta entrada aquí. Digo eu. Anos 50, sí, antes que isto, anos 50. A foto ten bastante nitidez, Anos 50, 50... Típico peinado así, cincuenteiro. 56. 56, pois sí, era aí. Australians having a swim bañándose na piscina olímpica do norte de Sydney, xusto a carón da ponte do famoso Harbour Bridge. Acabo de ver que esa ponte se construiu no 39, que pasada. A ponte no 39 e da Casa de Ópera sí que sei, porque estando tamén, como decía antes, na aula estivemos investigando a historia do arquitecto que deseñou, que era danés, curiosamente era danés, que nunca chegou a ver en persoa o edificio. É unha historia moi curiosa. Nunca chegou a poder contemplar como quedou a súa obra. Tivo aí problemas cos gobernantes de Australia por un tema de gasto de orzamento. A obra foiselles a moitísimo dineiro, botarono fora e nunca máis quiso volver. Bueno, é unha historia moi interesante a da ópera, a parte do edificio que é mítico. Toda a historia da súa construción tamén é moi interesante. Vale, pois estamos sumando puntos. E esta foto moi de Estados Unidos. Bueno, Estados Unidos pon aí. Estados Unidos está claro que estamos. LAPD, Policía de Los Ángeles, ¿no? Los Ángeles Police Department. Estamos en Los Ángeles. Vine Street. Bueno, está... Calquera que buscase por Google atoparía Vine Street, si se continúa chamándose así, que eso. E este home que ven da Guerra Mundial, ou parece da Guerra de Corea ou algo así, tipo Guerra Mundial, posguerra mundial. A roupa é máis del tempo despois, así que... Los Álamos. O sitio é Los Álamos, sí, e iso onde queda? Eu Los Ángeles non controlo nada, Controlo Hollywood, algo por aquí, pero do resto isto é unha inmensidade, claro, isto pode ser que era sitio. Vine Street, bueno, parece máis ben centro, non? Parece así unha rúa do aquí, no downtown de Los Ángeles, por aí. Aquí como para poñerse a buscar, bueno, hace unha rúa aquí. E ano que entrase en Los Ángeles, LI. Ano, pois... 50, 60... Que vos parece? Pola roupa, mira, este home así. Sí, pode ser tan antigo, sí, pode ser, non? Pode ser, que es esa durante a Guerra Mundial. Pode ser, digas por o fulano este, sí. Pusquis di 44, Falún di 59. Entonces hai 15 anos de diferenza. Facemos a media. A mí tamén me parece máis como de 150, pola forma de vestir, pero non sei, a ver máis pistas. Algo aquí que pon charcha, nada. Esta parece Miss Marple. Hai un home ali fumando un puro. Por mí diría 1933. Pues, quen sabe, a mellor marcamos 33. Eu vou poñer Guerra de Corea, 50, 51, 52, por aí. 52. 51. A ver. 57 era. 57, non 50, si, era despois. Mira, non, 57. A modelo e actriz Vicky Dugan camiñando entre a xente, a multitudes en Los Ángeles. O sitio concreto, bueno, eso sí que xa era complicado. Aí está. Sigue chamándose Vine Street isto? No, aquí non pon Vine Street ni nada. Grand Avenue, 23, 21, non sei.
Pero bueno, aquí, bueno, quita moitos puntos por eses 6 anos de diferenza. Seguinte, cuarta. A Jessica Rabbit humana. Exactamente, parece a desbocada da Vicky, porque aí depois este un escándalo. E así. E aquí que temos? A ver, aquí que pon? Non distingo aquí ben o que pon. Outra vez Estados Unidos. Tira moito por Estados Unidos isto. O tema aquí é que hai un nesgo, claro. Bueno, Estados Unidos ou estamos outra vez en Sydney? Parece Taxi Driver. Total. Sí, eu creo que parece un fotograma de Taxi Driver. Pero vai aparecer aquí unha ponte ali ao final, que pode ser a ponte esa de Brooklyn ou volver a ser... Sí, con tanto tráfico por aquí debe ser Nova York, creo. Eu diría Nova York, pero que temos por aquí máis? Chemist, son non sei que, bueno, a foto moi escura. Susan, con dúas S que chaman pouca atención, Sugar House. Vale, sí, que non se me ocorre máis que embarcar Manhattan. Manhattan é unha época de Taxi Driver, tamén 70s. Se non é, non é. Pode ser Manhattan, eu que sabía o fondo das pontes Brooklyn Bridge, pero non ten a mesma forma. Pode ser outra ponte por aquí, eu que sei. Vale, marcamos por aquí ou por aquí. Claro, as pontes de agora tampouco teñen por coincidir con o mesmo de antes, así que marcamos por aí, máis ou menos. Claramente 73 polos faros dese coche, por este faro que non lle funciona. Pode ser. Pois ano 73, mira, ano que nacín eu, así que xa por eso poñemos ano de nacemento aquí do Menda. Pode ser perfectamente, porque o que dicías, o Taxi Driver, a mí se me din que isto aparece en Taxi Driver, tamén o creo, 81, que Nova York... E non era Nova York? Si, era Nova York, non? Non, era Sydney. Pois mira, Sydney outra vez. Está claro que neste xogo hai que poñer por defecto Sydney, así que era a ponte de antes. E como hai carril único non vemos que era pola esquerda, non? Claro, é o problema. Se houvese 2 carrís estaba solucionado. Claro. Entón, creo que se podemos facer unha estadística ou sai Barack Obama ou sai a ponte de Sydney, e se tes sorte sai unha cousa diferente, pero é Barack Obama ou Sydney. Os Estados Unidos chegaron nos 73, pero Australia chegaron máis tarde. Claro, foi iso. Ese foi o tema. Que tocará na seguinte? Barack Obama ou volvemos a ver a ponte de Sydney pero desde outro ángulo? A ver. Bueno, mira. Non é Barack Obama, pero é unha foto impresionante. Foto impresionante aquí de Muhammad Ali e en Nova York, non? Bueno, e aquí o que se ve é o Empire State, non? Empire State. Non sei desde onde está sacado isto, pero bueno. Supoño que máis ou menos estamos por aí. Vale. Está ben o xogo, pero habrá que xogar máis veces para ver se hai esa diversidade, porque senón vai ser aburrido, claro. Se vais a ir Sydney cada 2x3 ou Barack Obama ou unha rúa random de Estados Unidos sempre, pues, bueno, isto está visto desde máis ou menos. Non é Chicago, pode ser Chicago, sí. Eu aí non controlo moito, parece que pode ser Chicago. Sí, entón aí, isto non é un Empire State, non? Podría ser tamén Chicago. E por que vos parece que é Chicago? Isto é demasiado occidental, sí. A verdade que saiu antes Siria. A verdade que na primeira de todas saiu Siria. Nos anos, non sei que anos eran, 50 ou 40. Pode ser Chicago. Ímos a Chicago. Pois veña, cambiamos. Pode ser Chicago, tamén ten a cidade do vento. Lago Michigan. Marcamos Chicago. Non parecía o Empire State, sí, a verdade que parecese, pero agora que estou mirando, o Empire State aquí é máis grande, isto máis ben unha torre máis estreita, non? Entón pode ser perfectamente aquí uns destes sitios, o ano
ano, non sei, Mohamed Ali dando este brinco cando pude ser. Polos pantalóns, polos zapatos, coches non se ven. 50, tamén 57. Pois aí, non sei, non controlo moito nin os anos, sei que era de Mohamed Ali cando é 66, para a foto en branco e negro, 66, e era Chicago, moi ben, era Chicago. Mohamed Ali saltando nunha ponte sobre o río de Chicago. No, estaba ben o sitio, ben para aí foi, creo que foi Ludetea que acertaches aí. O que non acertei foi eu o ano posterior. Eu marquei 57, foron 9 anos de diferenza, que é unha década de diferencia. Así que non, un ano. Esta creo que vai menos, nada, vais anos. Temos aí o tope en 48.000, 38.242. Imos xogar unha máis. Eu estou intrigado tamén por saber se aparece a ponte de Sydney outra vez. Se aparece outra vez, xa aparecen todas. A ver. Bu. Bueno, esto es a sitio, sí. E ano... Bueno, ano... As bandeiras ao din todo, pero en que ano puido ser isto? Non ten por que ser moi recente. Aquí había que ver que elixiu as imaxes, cal foi o criterio, non? 2013, porque de 2013 pode ser... Onde eu estou indo eu? 2013... Se estou indo ben a sitios. Por aquí, por a zona esta deste, Kharkiv, Donetsk, por aquí, Dnipro, nin idea. Crimea pode ser, sí. Sebastopol, Simferopol. Vamos a fiarnos aquí para mirar as letras. Podes ampliar para mirar as letras. Podemos ampliar aquí máximo isto. Que pon aí que es esto? Eso non sei que significa isto, pero aquí temos a Puskis, que Puskis controla aí o cílico. Non sei se hai máis letras por aí. Non. Vese aquí non sei o que é. Vale, que hai un incendio brutal, está ardendo aí. Está tomando notas aí, o Skistelta está analizando data análisis de datos. Bueno, pode ser que sexa cando foi máis ben. Marcamos aí, pois marcamos, mira, vamos ver. Confiamos en ti, eu aquí perdidísimo, E o de Crimea un triple, sí, bueno. A ver. Era en Kiev, Demonstrator, espera, do ano 2014, por un ano de diferencia, sí, contra a policía en Kiev, contra o presidente Viktor Yanukovych, depois da corrupción, abandono do acordo de comerciar cos Estados Unidos. Ben polo ano, non marcamos o sitio correcto, pero bueno, hai que controlar tamén, para aquí acertar e control de actividade, de actualidade política, militar. Sí, o ano ben, o sitio aí non tanto. Frank Sinatra, gran éxito. Bueno, se alguén sabe de cando é esa película. Frank Sinatra, Raymond Page e súa orquestra. Que máis? De Soto, Skyview. James Brown. Nova York, diría tamén, porque sempre vamos para Nova York, pero podía ser que era sitio de Estados Unidos. Que pensades aquí? De cando gay significaba alegre, exacto. De cando gay significaba alegre. Así que é unha cousa antiga. Nada, isto é Nova York, pues eso, Broadway. Ten que ser Broadway. Agora xa non é alegre, non? Agora
É unha palabra máis complexa. Flatiron, aí está Flatiron, Soho, Tribeca, Broadway, non sei que, ponemos por aquí, neste cruce, aí está. E ano, isto tamén parece dos 50, non? Parece a típica película dos mariñeiros, non? Mira, típico mariñeiro, que se vas ose vestido así por Nova York, creo que chamas un pouco a atención, pero daquela, as películas son todas os mariñeiros así, o soldado aquí. Que curioso, van a unha película e van vestidos así. O coche é moi dos 50, Las Vegas, pode ser, sí. Se hai mariñeiros non é Las Vegas. Mira, vas aí, pese aí, moita xente así, non? Levan o sombreiro dos marines. Vale, bueno, anos 50, eu tamén diría aquí, máis que 60, diría, pois eso, 57. Ten moita pinta de 57 este coche. Estes coches son moito 57. Sí, o triple de Pusquis é ir a LA. Así que non vos parece Nova York. O que pasa é que como Frank Sinatra está tan asociado a Nova York, casi enseguida pensas en New York, ¿no? Vou marcar New York. Se é Los Ángeles, pois recoñezo aí o meu fallo. Pois non era Nova York, un poquinho máis ao norte, o ano 44, é máis antigo que eso dos 57. Isto sí que durante a guerra. Así que sí que é durante a guerra. Por eso vai tanto marineiro así, quizás, ¿no? Quizás ten que ver con eso. Estábamos en... Si era Broadway, máis ou menos, pero isto que avenida, Sétima Avenida, ano 44, durante a Segunda Guerra Mundial. Así que ven polo sitio un pouco mal polo ano, 13 anos de diferenza. Vale, isto, sí, aquí estiven eu, así que sei que isto é Varsovia, é a praza de Varsovia, non? Está aquí, non? Estiven aquí, hai tamén bastantes anos, Comín fatal, Comín horriblemente mal. Este é o recordo que teño aquí, de comprar algo para comer e non poder nin comelo. É dicir, isto non é comestible. Moi bonito a cidade, pero suficiente como para que se fastidie a viaxe. Varsovia, vale, Varsovia. 79, sí, pero eu pensei que un pouco despois. 79, dis. Que aquí imos ir ao híbrido. Varsovia o centro, o centro, Stare Miasto, esta praza é aquí, exactamente aquí, nesta entrada pasa 94 ou algo así, di Ludetea. Farón tamén di 90, pois que é 79, pero van ao revés. A ver, isto non é moi do 79, isto é estas camisetas e estes pantalóns así. Agora son un toque observadores, antes eran máis normais. Que o telón de aceiro era vendido para levar vaqueiros, claro. Que creo que estas xentes son turistas. Non creo que houvese moitos turistas antes nesa época. É moi 90 esta riñonera esta, non? É moi noventeira. Sí, 90 e diría 93 ou así, 93, 94. Dicidos aí 94 tamén me vale. 94. 94 Varsovia, vamos a ver. Exactamente, quedamos aí coa frase de Ludetea, que esa foi, eu creo que foi o detalle que lle valeu tamén a Ludetea para marcar, a non dicir, abollarse e dicir 94. Foi ese. Imos ver se é ou non é. 91, mira, incluso un poquinho antes, 91. O sitio sí exacto, ano 91. Así que xa estaban daquela, xa no ano 91 xa estaban de moda. Ano 91, claro que cando na época na que empezan a caer todos os países despois da caída do muro, non? A caída do muro empeza no 89, no 90 a unificación da Alemanha, aí veñen todos os máis. Exactamente. 90 dicía por aí Farón,
1,91. Ostras, esta foto, que significa isto? Que as fotos saben interpretar o que están, que sucede aquí? Que isto? Que isto? É un señor aí... Esa pregunta azume, sí, non? Que saen trenes, pois que... Será Tai Chi, están facendo Tai Chi. Claro, primeiro lugar, isto é Xapón ou é China? Xapón, non? Este é en vertical, Xapón. Creo, non? Cando hai estas cousas en vertical, Xapón. Aquí aparecen vagón número 1, 2, 3. Isto debe ser, non sei se katakana, hiragana ou que é esa. Hai ali un home mirando. Pois pode ser, non sei. Ou a mellor é unha especie como de... Durante a guerra, unha actividade destas de protección contra os perigos, algunha cousa así, como unha especie de... É xaponés, sí. Como de... un exercicio de autodefensa ou algo así. Porque parece moi da época tamén da guerra, dos anos 40, non? Eu diría Tokio. Aquí pon, bueno, eso mellor alguén coñece eso, Hamamatsu, non sei se hai a cidade de Hamamatsu ou é un barrio de... Non imos ponemos a buscar Hamamatsu en todo o Xapón porque... Allego 2012, sí. Será Tokio. Hamamatsu non me soa así como gran cidade. Boas tardes e vamos a Athletic, exactamente. Vimos do Athletic, aínda que tampouco que non se acostumen mal. Sí, Okinawa. Aquí. Pode ser. Ou é un triple dos teus. Bueno, Okinawa, claro, aquí foron máis ben as guerras grandes, as batallas grandes foron por aquí, non? En Xapón hai trens por todas partes, efectivamente. Tienen trens. Di Puskis Celta que Okinawa. Que facémoslle caso ou non? Mira que si é, pois sí, pero se non é, quedamos lonxe, moi lonxe. Imos facer caso. E o ano 44 tamén. Onde vou? 44, 45. Isto é antes da guerra. Vos veredes. Nestes días uno non pode evitar pensar en estar en Sevilla ainda que non se tivese entrada para o partido. Xa. Eu non estive cando foi no 2001, acórdome de ver o partido aquí. O meu irmán sí que estivo ali, Creo que foi... Debe ser dos días máis duros de ser celtista. Creo que, segundo él, como ese día, ningún. Segundo o que él comenta sempre, como o día do 2001, a final esa, ninguna. Eu acórdome de ver pola tela a 94. Tinha 20 anos, eu. De feito, ainda tiña 19 anos. E estaba en Bilbao, precisamente. A Forrachos un penalti e unha volta fodida. Exactamente. E así. Bueno, damos a ver, se Okinawa, se non Puskis Celta, que che digo eu? Osaka a Tokio. Calistenia. Sesión de calistenia de 5 minutos entre Osaka e o Tokio para permitir aos que cambiame de tren estirar as pernas onde a viaxe. Mírate que cousas. O sea, nin guerra mundial, nin Okinawa, nin nada. É dicir, Tai Chi, exactamente. O sea, a primeira... Difaron por aí. A primeira opción era o correcta, como sempre. Había que ir tirar polo tema de Tai Chi e olvidarse todo o demais. O penalti de Michu tamén. Vou lembrar só de penalti de Michu de Granada, non? Tamén foi un chasco grande. Aprendeche unha gran lección. Non facerlle caso ao Puskis Celta. O que pasa é que sabes que Puskis, que esa lección pois non aprende. Pois volves a decir algo e volvo a caer outra vez na trampa. Eu por Tokio aínda di farón. Aínda vin a xente facendo. Sí, facendo así... Pero así como espontaneamente, non? Nunha estación de tren para estirar as pernas, mira ti. Así, mira, é verdade que a xente motivábase bastante para facelo. E nas empresas de oficinas fan paróns para facer Tai Chi. Ah, sí? Bueno, a ver, é un país moi sabio nestas cousas. Se o fan, pois, supoño que algún beneficio sacan. Non creo que sexa así simplemente capricho ou manía. Ostras, que fotos hai, Que fotos máis raras.
Sacaron aquí as fotos dun álbum así random de quién sabe qué, como de revistas. Parece que son fotos sacadas así de revistas que iban a tirar ao lixo. E dixeron, antes de tirar ao lixo, imos recortalas e imos facer un xogo con elas, porque a combinación de imaxes A ver, un home cun bastón, unha cabeza dun león. Pode ser a gabarra, a gabarra do Athletic. Cuidadiño, a bandeira de Estados Unidos non cadra moito, pero isto pode ser as cores do Athletic. Para mí, sí. Navy Day. Cal é o Navy Day? Onde se celebra o Navy Day? Ben, está Lions Club. É o Lions Club, famoso Lions Club que ainda segue existindo, non? Exacto, dicía aí Lude, ten un pouco de tai chi pola mañá e un pouco de saque a noite, a fórmula da eterna xuventude. Unha boa combinación. Navidad. Navidad. É Navidad. Xa chegou a Navidad. Pero isto parece o desfile aquí do Entroido. Pois, non sei. Bueno, isto é imposible saber onde estamos aquí. Estas casas de madeira, aquí hai uns señores observando. Moita xente de pel negra, diríamos afroamericanos, que deben ser máis ben no sur de Estados Unidos. Eu tiraría, pois, mira, hai bastante xente, non? Bastantes afroamericanos teña por aquí. Así que aquí sí que creo que non estamos en Nova York, nin moito menos. Eu diría ou Georgia, Alabama, sí, por aí, verdad? Georgia. Claro, Navy Day e non hai mar. Fan o Navy Day no interior. Vamos poñer aquí Columbus. Jackson, Mississippi, sí? Claramente Jackson, Mississippi. Está Puskis lanzando os seus triples a ver se caemos ou non caemos. máis hacia Mississippi, máis en Mississippi, poden ser Jackson, Mississippi. Eu creo que non, eu creo que máis ben Georgia, Eu pensei en Georgia ao principio como farón e el tirou para Jackson. Se é Jackson, pois podes darnos nos dentes así, con a pedra. E agora, ano disto, tamén isto é celebración casi da guerra, non? Diríamos 45, non sei, isto é ano 45. Ano 1945. A guerra, todo o mundo non sei que, diría eu. 53, vale, por levar a contraria Puskis de 53. Columbus, Atlanta, Georgia, no límite xa con Alabama, ano 45. 63, son 53. E era claro, Key West, tenía sentido que fose no mar, ¿no? Ostras, a mí esta cousa, mira onde era. Key West, Key Largo, todos esta zona de Florida. Nada, 1000 puntos, 1000 miserables puntos, porque no ano 63, e é por 63, pero claro, a mí se me dice 63 non me dá, bueno. 63, claro, aí son os anos tamén das revoltas dos activistas, non? O das Pontes dos Callos é un flip, ten que ser isto, esta zona toda. Eu recordo a película aquí Largo, película de John Huston con Humphrey Bogart e Lauren Bacall, que é aquí, non? Unha película moi moi boa. Pero todo isto que é como unha especie de ponte interminable, non? Casi todo ponte, non? Conducir por aquí ten que ser tamén unha aventura, Mira esta parte, Ir por aquí, mentiras arriesgadas. Si, tamén van por aquí. Ten que ser moi perigoso. Bueno, pois nada, 35.173. Nada, está ben o xogo. A verdade é que está ben o xogo. É verdade que o que dicía por aí Farón é moi occidental. Son todo fotos incluso occidental, diría anglosasón, non? Se se falla unha estatística sería todo tirando para aí. Marcho que teño que marchar, teño que botar uns franceses da vila. Sí, contamos contigo, a reconquista que ben reconquistada. Ánimo, pasa o ben, sorte, e que o reconquistes todo moi ben. É o día de reconquista en Vigo, así que como para faltar a esa data.
Moi ben, pois imos cambiar de xogo. Non sei se coñecedes este outro. Este é... O sea, aquí estamos cos Guessers. O City Guesser. Este xa dá máis tempo, creo. Por lo menos xa coñezo de máis tempo. É adiviñar cidades, pero actual. É dicir, imaxes actuais, que é unha especie de vídeo e temos que adiviñar que cidade é. Así que imos baixar a música. Imos facer, podemos elegir incluso, é parecido do Guesser porque permite elegir de todo o mundo, pois elegimos de todo o mundo. Podemos incluso elegir por países, bueno, imos darlle a esta. Bajamos un pouco o volumen. É unha persoa que foi filmando e vai filmando, entón, pois, cando pensemos que sabemos onde estamos, a veces pode ser Ferrol, ou ya sai a Ferrol. New York City, sí, está claro, sí. Sabedes cal é? Que Manhattan marcamos polos andamios. Pois entón, cando sabemos, vamos a onde pensamos que é, tamén, como se fose un Guesser, e marcamos por aquí, polo centro. Podemos buscar o sitio máis preciso, damos a Guess. Pois non, era Chicago. Pasounos como antes, Está claro que canto vemos edificios así altos, a nosa cabeza, por menos a miña, vai en Nova York e resulta que era Chicago outra vez. Estábamos en Chicago. Era Chicago. Nada, primeira... Un centro comercial... Aí aparecía algo. Un centro comercial, son todos iguais en todas partes, así que... Dilúdete, eu só coñezo Chicago polo Skyline. Se non che poñen o Skyline... Moi boas, vainilla, que tal? Eu ponía un cartel al inicio, sí, claro, que o do inicio, aquí é a cousa, que tens que estar con ollos, podes incluso reiniciar, pero porque a mellor estás mirando para un lado e aparece unha pista do outro, e como se vai movendo, o Marineda, Parque Principado. A ver, é certo, en Ourense hai o centro comercial igual que este. Se me dices que é Ourense, pois diría che que igual que o Ourense, que tantos outros. E, bueno, se xa enfoca xa o que hai dentro das tendas, pois máis aínda. Haberá o típico Zara, área central hai 20 anos. Poñe algo en inglés. Sí. Sí, algo poña ao principio tamén en inglés. O sea, é un país me fala inglesa, pero aí non che sabía decir si Estados Unidos, si Australia, si... Bueno, mira, aí por aí arriba estamos outra vez cos edificios altos. É o Vialia. Pode ser o Vialia tamén. Sí, é dicir, se fose unha base fixa, xa digo, de Ourense parecese moito a este, que tamén ten esa parte no medio, máis ou menos do mesmo tamaño. Vale, vai nos facer aquí o paseo por todo o centro comercial. Hai un letrero aí que aparece algo, pero son os nomes das tendas ou son os nomes das rúas. Hong Kong, ¿sí? Moito asiático, verdade? Melbourne, Melbourne Central Station, aí está. Bueno, aí estaba a pista. Melbourne aparecía por aí. Melbourne, un centro comercial calquera en Melbourne. No centro de Melbourne, Town Hall, por aquí, calquera deste sitio. Victoria Market pode ser incluso isto. Pero sí, dentro da zona... Bueno, pero porque aparecía aí nun letreiro, senón, quen pensaba en Melbourne. Moi ben. Seguinte sitio. Bueno, isto sí que ten pinta de Estados Unidos, aí tipo Oklahoma... Destes sitios así tan... Aí pon Wyoming, pero Wyoming... Estamos en Wyoming ou é unha rúa que se chama así? Nunca olvidar o paso de David Villa polo Melbourne. Entón, eso foi o que penso que pensaches, non? É Celta. En David Villa e o Melbourne. Vaya guindastre había por aí, sí. E vaya coches hai tamén, non? Wyoming non pode ser. Por que non pode ser Wyoming? Está L10. Sei que non é L10 aí, claro, esa controlas é sur. O sea, que chamase Wyoming aí a estrada, pero non é.
Non sei se Pusky Celta, nunca sei se está vacilando ou se está falando en serio, porque como ten os dous modos, Pusky Celta pode estar falando, e como aí non hai maneira de entenderlo, pode ser que sexa verídico, científico, que está dicindo, ou todo o contrario. Kansas City. Mira, aí está o guindaste, mira como levanta aí o... Cuidadiño, East, Death, descubrió ti. Sí, pero está moi complicado. A miñas neuronas, o sei dixeron por aí por Twitter que non tiña neuronas, así que as poucas que teño non me funcionan ben. Imagínate como fago, que fago eu agora. Sin neuronas, como fago para saber se eso que me dice é certo. Houston ou algo así. Uf, que non les está dando moitas pistas. Aquí está esperando para cruzar Guindaster City. De aí farón, Guindaster City. Double Tree by Hilton. Van facer aí un hotel. Bueno, a verdade é que está ben que fagan isto, pero que metan un home con unha cámara por unha especie como de Avenida de Madrid en Vigo e que se poña a enfocar os guindastres dos sitios, pois non sei se isto se nos leva a algún lado, Cal tamén indica Estados Unidos como son os sitios, Cando pensamos Estados Unidos son unha cousa así, non hai xente camiñando máis que este señor, a xente vai en coche a todas partes, claro, vas por a rúa, vas ti só. Parece que ven frío, por esas montañas que hai aí, bueno, sí, tampouco son moitas montañas, non? Bueno, aí pon algo, West Star Tower, que pon por aí, Han Plaza, que poña por aí, El Paso, pon. El Paso, mira, pois El Paso, algo pon del Paso, quisimos ir al Paso, El Paso, que está aquí onde... Aquí, ¿no? Ciudad Juárez, El Paso. Por aquí. Eu diría por aquí. Se pon algo del Paso, se vai... Bueno, sí, máis ou menos na zona. Pois... Sí que era sur, Ao final é verdade, era sur-oeste. Era casi México. A LD no sur. Ostras... Viena, ¿no? Viena. Las líneas U3, Richtung Karlsplatz, esto es Viena, sí. Viena, qué bonito es Viena. Viena por aí, sí. Vale, couso podíamos marcar o sitio máis ben. Sí, era Viena. Polos edificios, polas líneas de metro. Me estaba poniendo tosiño. Iso ou Mugardo, decía. Agora si marcha, bueno, Puskis, pois nada, que pases ben, que te entreteñas, que te divirtas, aproveita o día. Lugar do Espeto de Reganosa, sí, exactamente igual. É unha cidade que a mí me gusta moito, son bastante clásico, unha cidade que vas emocionante. Non sei onde, poña algo de Karlsplatz, pero a liña U3 aquí, máis ou menos por aquí, a mellor está máis ou menos, pero que por aquí. Cando está menos dunha milla dentro do que marcamos, pois xa non indica máis, xa estamos nas proximidades. Vale, esta foi fácil, non foi como a anterior. E aquí temos cirílico, pero xa non estamos Puskis para axudarnos. Quinoteatro, non? Prien, no sé qué. Cirílico. Está un home aquí camuflase, cuidado, Pode ser restaurant. Aí pon restaurant. Pode ser Rusia, pode ser Ucraína, pode ser esa Bulgaria, pero bueno, o Serbia, pero parece. Non sei que dicir. Ucraína, pode ser. Eu no ratiño saio para ir ver a final. Aproveito para parabenizarse polo traballo que faz. Yo que se seguir máis parece unha borrada, mereces ter máis. Bueno, por moitas grazas por esas palabras, de verdade, é certo. Grazas por compartir. A veces non fai as cousas, nunca sabes ben que opina a xente.
falta un poquinho a veces ese feedback, non? Entón, de verdade, agradezoche de corazón que o poñas tamén, que o compartas esa forma de verlo. Un Subway para dar o toque de organización. Sí, hai Subways en McDonald's. Cando foi a chegada dos Subways e dos McDonald's foi tamén tremenda. Foto, pon aquí. Bueno, iba a marcar Ucraína, pode ser. Parece bastante europeo isto, non parece moi ruso. Por lo menos a mí dame a sensación de hasta podía ser algo tipo Bulgaria, pero ou Serbia ou así. Pero é difícil aquí atopar. Así que vimos buscar, vimos poñer. Mira que coches hai por aquí. Ucraína. A ver si Farun está no certo. Marcamos Kiev por marcar un sitio. Suni. Ostras. Era Rusia. 3000 millas de distancia. Era Rusia, pero moi ao leste. Unha Rusia Mongolia prácticamente. Chita, sí, porque estamos casi chillando estamos, ¿no? Por pouco. Por pouco, Outra vez isto, aí hai bandeiras, bandeira de Rumanía, bandeira de esta que de Xeorxia, Azerbaiyán, non? Foron poñendo un sabe, poñendo un sabe aí, tamén. Mira que chegaron lonxe. Que pon aquí, non se ve. Este que va grabando vai moi rápido para non dar pistas, Ostras, o idioma tamén a veces, se escoita, subimos un pouco o volumen, porque a veces pola forma de falar sabes o sitio que é. O sea, este vai correndo, Uf, este dixeronlle que tiña que facelo rápido. Hai botón de pausa. De pausa non hai de reinicio, de ir para atrás. Pero de pausa non. Podes darlle a reiniciar e volver ao vídeo de principio, que prácticamente é o mesmo. Ostras, O cirílico. Había aí un dominio... Porque este non debe saber nada. Este... vai subindo como se fose por Vigo, subindo así empinado esto. Nada, sin Puskis celta estamos perdidos nestas cirílicas. Sin Puskis non conseguimos nada. BK vai na brasa, que vai. Ahora xa está parando, xa, en fin. Volveu coller ritmo. Bueno, isto é unha rúa calquera de un sitio calquera tamén. Tampouco temos aquí moita pista. Vai de dar algo, vai dar un chungo como chega arriba. Aparte, claro, supoño que me levará un destas cámaras con unha especie de estabilizador ou algo, se non sería moi movido. Estos paus que estabilizan, non? Hai como moita mestura latinas e cirílicas, sí que hai cousas en inglés, sí. E estas matrículas, aquí eu creo que sí que se ven as matrículas, non sei que aparece aí na matrícula. Whisky Corner, vai facer unha parada aquí, non? Pensei que iba a parar aquí a mirar. Pois eu non sei, dame como... Mira, aí vese unha igrexa aí ao fondo. Non sei porque se me dá por Bulgaria ou algo así. Bulgaria... Vaya así as carreiras. Bulgaria, non? Eu tamén diría Bulgaria. Eu creo que Bulgaria. E as bandeiras do principio... Ai, pon no, Ucraína. Esta sei que é Ucraína. Si é polo que se veu aí o dominio de internet. Poñía UA. Así que estamos en Ucraína. Imos poñer... Leópolis. Unha cidade moi grande. Poñemos Kiev. Un barrio de Kiev. Pois si, era en Kiev. Así que isto sí que era Ucraína, O cirílico non dominamos ben. Despois cambiamos de mapa. E buscamos un máis concreto. Backpool Fold.
Que vos parece isto? Isto non sei. Está en inglés todo, en libras, bueno, estamos en Reino Unido. Será Londres? Non será Londres? Será outra cidade? Si, o do dominio víase aí en pequeno, eh? O do dominio en GeoGuessr é unha cousa que non está moi habituado a buscar porque é unha pista moi boa, claro. A mí tamén me dá máis tipo Manchester, non? Por estes edificios así aquí instalados, esta cousa así, combinación de edificios antigos con esta cousa que se ve aquí, isto non é moi de Londres, pero a mellor é unha parte de Londres. Royal Exchange, Reino Unido, está claro. A bolsa de... Bueno, non sei se estos taxis hai nos en todo Inglaterra, porque son moi típicos de Londres. Non sei se os hai en... Non recordo se os hai tamén en Manchester ou por aí. O Manchester, como dís, bo día xente, porque como se di. Pois... Teatro, pero a bolsa ou é o teatro? Ou é o mesmo? Vale. Marks and Spencer, bueno, outra vez Manchester, mira, sí, Manchester, correcto, correcto, ben por favor. Estábamos en Manchester, ya sé que era Reino Unido, pero non era Londres. Royal Exchange Theatre de Manchester. E isto será por aquí, Manchester, Central Convention, por aquí, bueno, non vou buscar aquí tamén sería demasiado. Aí estamos, máis ou menos por aí. Efectivamente, era Manchester. Era Manchester. Vale. ¿Qué pasó aquí? Hay mapas de otros sitios. Podemos aprobarlo. Más mapas. Por países. ¿Qué más hay? Finlandia, Noruega, Suecia, Polonia, Turquía, Alemania, Australia. Ciudades. Un por ciudades. Europa. Ciudades grandes. Estaba pensando de España sí que había, ¿no? De España, ¿no? Quitaron o de España, eliminaron aquí o de España. Ostras, pois sí que me quedou un pouco alucinado, porque sí que había o de España. Expulsada a España dos mapas de países, eh? Está na dereita, sí, claro, estaba pensando na bandeira menos grande, sí estaba aquí. Bueno, España, a ver, imagínome que será esto que parece ali en Vigo, na avenida Rosalía. ¿Dónde estamos? A ver, que aquí sei que tedes que saber esto de Madrid, sí. Madrid sin ninguna duda, ¿no? O Alicante, a ver, oye, Madrid o Alicante. Moita Palmeira para ser Madrid, ¿no? El de que ha habido con Palmeira se levan para Madrid, puede ser. Alicante, parece, pues sí. Elche, Alicante. Vamos a ir a Alicante. Me por ahí Elche, me pongo aquí Elche, Alicante. Pues sí, pues efectivamente, puede ser Alicante. Y tenga así unas rotondas, estas ruedas así grandes, ¿no? Puede ser esta rotonda perfectamente. Correcto, ¿eh? Era Alicante. Alacant. Bueno, entón non sai únicamente Madrid. La taberna de... Que sitio este? A ver. Estives, Farón, estiveches en un hotel esa rotonda. Entón, resultaba familiar. E isto... Isto que será? O acento da xente axuda tamén. Falan así Andalucía. Estive nun hotel e vi unha riada tal que levaba coche sobre a rotonda, caramba. Ostras. Vaya. Que hai cando chove, cando veñen as chuvias así, son tremendas, non? Esa zona do Levante. Pola forma de falar da xente eu diría isto Sevilla, pero tampouco coñezo moito Sevilla, non sei se Sevilla ou Málaga, por aí. Vale, Málaga. Non é Sevilla, é Málaga. Os andaluces distinguen incluso os acentos
distintos de Málaga. Será a rúa esta famosa Larios, non? Rúa Larios. Catedral, aquí está a catedral, bueno, era por aquí. Plaza del Obispo. Correcto. Nos vai ser un pouco o volumen que agora se nos está molestando. Casino Mediterráneo. Sevilla, parecía Sevilla, pero sin embargo era Málaga. Bueno, Meliá Alicante, ahora está outra vez en Alicante. Aquí, si poñen Meliá Alicante así en grande, non temos moita dúbida. Marcamos Alicante e pa diante. Debe ser por aquí, cerca da... Avenida Cipio outra vez. Galicia non sei se sairá algo tamén, isto parece as Ramblas, non? Bueno, ten que ser o símbolo aquí do metro de Barcelona, Liceu, estamos... Sí, non? Son as Ramblas, non? A Rambla Barcelona. Xa non miro máis. Non miramos máis. Por aquí... máis ou menos. Un pouco máis, no, Liceo, claro, está máis a eso. Liceo, estación de metro de Liceo está máis a eso. Vale, Alicante, Málaga, Barcelona... vale. Vale. Sí, esto... parece a Catedral de Barcelona, non? Parece moi Barcelona isto tamén. León, sí. Pode ser. Por la catedral, non? Yo pues, pensé en Barcelona al principio. La catedral así gótica. Pasa que esto, mira, ¿qué pongo aquí? ¿Qué llaman policía? Guardia Urbana. Guardia Urbana de Barcelona. Barcelona. ¿Y dónde será esto? Catedrale. El Bor, por aquí, cerca tamén de... O sea, da Rambla para este lado. A catedral é aquí. Debe ser unha destas prazas, non? Vía esa catedral, pode ser aquí, Praza Nova. Quizá será por aquí, meteuse a cámara por aquí. Por aí. Era aí, pois era aí. O que se viu ao principio, esa praza que aparecía ao principio. A min soame de estar aquí, a última vez que estive en Barcelona, estaba xente bailando a sardana. Xente maior que... Como fan sempre, colocan as bolsas todas no medio e poñense alrededor a bailar a sardana. Era aquí nesta praza, creo. Era por aí. Bueno, esto, xa digo, la Alhambra, cervezas, Genil, paella de marisco, sí, había que verlo. Viveiro claramente. Ou pode ser Coruña, ali na franja, non? Camiño de María Pita. Bueno, podría ser. En Viveiro creo que cómese mellor que isto, creo, porque esa paella de marisco había que ver que marisco leva. La Alhambra, moita Alhambra, Granada pon aí. Así que isto é en Granada. Que non digo que se coma mal, pero é distinto. Granada, como será unha zona así como de bares, os bares, la bodega de Antonio, por aí, máis ou menos. Pois sí. Granada. Bueno, isto sí que é Madrid, non? Madrid, que é parte de España, como queda aquí clarísimo. España dentro de España. E isto é na Gran Vía, non? Ou non é a Gran Vía isto, non? Mira que bandeira teña aquí, cubre todo, toda a curva, fai a curva. Agora metémosle por aquí. Eu creo que era a Gran Vía na parte así de abaixo. Métose fora de Rajoy, pero iso ten que é que cando se paga o manual de un e de outro está a cousa aí. O de España, na parte de España, dentro de España, eso tremendo, A ver, Porta de Alcalá,
Gran Vía, eu creo que era por aquí, meteuse por unha destas. Vou marcar por aí. Ah, pois era Alcalá, sí. Non era Gran Vía, era cerquiña. Para os que está a actuar Omar Montes no estadio. Ostras, paramos todo, Paramos todo. Omar Montes no estadio, la Cartuja. Imos xogar unhas pouquiñas máis, e as 10 menos 5 paramos para escoitar o himno de Euskadi. Non foi gran equívoco, a do de antes. Bueno, está outra vez o mesmo de antes, nada, pues marcamos aquí. Eu creo que en España non haberá tantas, non meterían tantas, estarán repetidas, supoño que non sei se é o mesmo de antes ou parecido. Bueno, me queda aquí. Isto está mal. Isto é troleada. Isto son as ramplas. Eso son as ramplas. Di que estaba lonxe, non é certo. Bueno, estou vendo que Madrid, Sevilla, Granada, Málaga, Barcelona e volta a empezar. Faría falta que aparecera algo máis variado. Non sei onde é isto. Estou pensando en Madrid, pero mellor non en Madrid. Logo cada cámara lle coller o bolso e botar a correr. Exactamente, así sabemos onde é, non? Taxi, Policía Nacional, susto no momento. Esta non é a deputada de... cuidado que a Ana de Bande, é a deputada. É increíble o que acabamos de ver aquí. É a deputada do PP por Ourense, subindo a un taxi. Isto, claro, é para darle outra vez para atrás, que isto teño ganas de darle outra vez para atrás. Claro, Congreso dos Deputados, San Jerónimo, aparecen las celebrities. Impresionante, Eso fue como todo pitillo no chat. City Gesser, Politician Gessers. Adivine o político. É increíble, é increíble o que aí cada xogo me van a aparecer os políticos. Vale, Jerónimos por aquí, esta que vai por aquí abaixo, esta, ¿no? Pasa que empezamos por aquí máis ou menos. Por aí, vale. Non me coincide moi ben aí o sitio. Non me coincide moi ben o sitio. Sí, isto creo que está un pouco corrupto. Bueno, isto outra vez o mesmo, nada, isto de antes, non? A ver se tomamos un máis para rematar, o último que facemos. Cidades de costa, vistas bonitas. Bueno, vistas bonitas, vamos a acabar algún de vistas bonitas, porque de vistas feas xa estamos un pouco fartos. Vistas bonitas. Vale. Bueno. Vista bonita, si posa vista bonita, si pos por este lado, pues... Pattaya City, Indonesia ou Malasia ou Tailandia, sí. Tailandia. Hai unha cidade que se chama así, non? Pattaya por Pattaya City. Mira, aí vai o rickshaw. Impresionante, Tai Hao Chue Group. E aí vai o señoriño con os rickshaws de Tailandia. Bueno, Pattaya City debe ser unha zona, uns sitios turísticos. Pattaya City, aquí está. Pattaya City. Buenísima, así no me que andaremos por aquí. Bueno, por onde este sitio, máis ou menos, marcamos, sí. Un letrero moi grande, bueno, era máis no outro extremo do sur da cidade. Vou facer un chiste con Pattaya e Pataki, a Pataki. A ver esta, aquí as letras non van a sudar tanto. O de sempre, China, Xapón, China. Que será isto? Xapón, non? Xapón. Votamos por Xapón, votamos por China, eu diría Xapón. Kioto, ¿sí? Pode ser Kioto, aparecía por aí algo de Kioto, porque así...
creo que Kyoto é unha das cidades así como históricas, non? Con turística, como un mercado, aí veñen os prezos, aí venden Xapón seguro, non? A verdade que é interesante no vídeo que acabas vendo aquí o que é como un Yogeser, pero claro, un Yogeser vivo, o Yogeser pero con vida. A veces merece a pena ver o vídeo inteiro para descubrir o pé de cada sitio. Había tamén un Geser destes de comidas, no que solamente aparecían vídeos de mercados de comidas, a xente preparando comidas, e pola comida que estaban facendo tiñas que saber que país era. Sempre tanto buscando, pois non conseguín atopalo outra vez. Non sei se o quitarían, pero era moi interesante tamén ese. Bueno, imos ir a Kyoto, pois a ver se Kyoto. Por aquí, Koedo, as típicas máquinas estas que hai creo que por todo o Xapón, estas máquinas que venden de todo. As máquinas de autovenda. Sapporo pon aí, Ollo que pon Sapporo. Imos a Sapporo ou imos a Kyoto? Pon Sapporo, pero pode ser que es esa. Aquí pon Sapporo. Imos marcar Sapporo, pero mellor Sapporo é unha marca é como dicir aquí, claro, exactamente. Como se dis Sagres en Portugal e non estás en Sagres. O Alhambra e a tomas aquí. A ver, moi Kyoto, moi así como moi medieval ou así antigo, non parece moito, non? Ou si. Este é Galicia, non estás en Galicia, claro. Aquí xa aquí se enténdese todo. Aquí sí. Que significa isto todo? Bueno, somos maioría, sodes maioría, poñemos Kyoto. Vemos ese Sapporo. Vai quedar isto para a historia. Kyoto é por aquí, non? Kyoto. Kyoto, zona. Aquí, pon aquí algo de temple por aí. Coa svástica esta, pero bueno. Pois non era Kyoto ni Sapporo, eran Tokio. Bueno, Tokio. Nas aforas de Tokio, que é inmenso. Vale, imos coa última, o último sitio. A ver, o último hai que acertalo, francesa. C'est drôle lorsque le fait vert. Está en francés. En francés. Que le pedí. Hay un letrero que se separa Petit Champlain. Ostras, que parecía por aí. Non me deu tempo a mirar o que poña aí no letreiro. Estou pensando en Canadá máis que en Francia. Era unha cerveza, Sapporo, sí, tamén. Tamén, as cervezas tamén pasa tamén en Xapón, que tamén levan nombres de sitios, como en Portugal. Bueno, francés, pero non parece moi Francia, non sei por qué. A min parece moi canadiense isto. Ahora os tren, agora que Rafa Nadal isto non está, agora sí, E cando entre o rei, máis aínda. Quebec, pon aí. Aquele letrero pon Quebec, así que sí que era Petit Champlain, o de Petit Champlain este. Montreal, Quebec City. Ese coche moi francés non parece certo tamén. Eses coches grandes tipo moi americano, isto é pois en Canadá. E a parte francesa de Canadá. Imos ir a Montreal. O que pasa que non é únicamente Montreal. Pareceme como moi pequeno para ser Montreal. Porque Montreal é unha cidade grande. Pero mellor en un barrio de Montreal. Ou Montreal ou Quebec City. Ou algún sitio máis, pero bueno. Se aparecer algo de Petit Champlain no medio, pois se hai un distrito que se chama así. Vamos por curiosidade, vamos ver se en Quebec City hai un sitio que se chama Petit Champlain ou aparece algo así. Non sei, había que aproximar moito, buscar moito. Bueno, vou marcar Montreal, se non é, pois non é. Ou é unha ou é outra, creo. Vale, perfecto. Era outra. Como non? Era Quebec City.
Debe ser o bello Quebec, toda esta zona turística, Petit Champlain. Moi ben. Isto é o que pasa case sempre, é dicir, 50-50, pois nada, así está. Bueno, pois nada, ímolo deixar aquí, vedes que este xogo tamén é moi entretido para xogar un mesmo, incluso en calquera momento, non me falta máis que un mesmo. É gratuito, ademais, este jogo do City Guesser é gratuito, o Guesser non. Por iso poña tanto Quebec, claro, era Quebec, poña Quebec, pero non era únicamente polo rexión, sino pola cidade de Quebec. Nada, deixamos aquí a xente que vaya onde buscar onde comer, un crepe canadiense, francés. Apréndese moito aquí, verdade? Aquí é un sitio... Estos dos vídeos apréndese moito. Tamén aprendemos a que sabemos e que o que non sabemos, o que nos queda por saber. E nada máis, a ver se gaño o Atleti de Bilbao e así a reconquista é definitiva. A ver a final, exactamente. A ver se gaño o Atleti, que tamén imos do Atleti 5 anos en Bilbao vivindo, pois algo queda daquel tempo. Un saúdo, vémonos, cuidado por moito, vémonos para os sobres seguramente coa Liga de Guesser. Así que, boa noite. Venga, chao. Viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan pro carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan pro carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que valle, que de coiro de cacique. Non teñas medo que valle, que de coiro de cacique. La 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 la. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela.